8 millóns de euros. Este é o custe que dende o Concello de Pontevedra estiman que tería unha rehabilitación básica do convento de Santa Clara. 24 horas despois de formalizar a súa compra, o goberno local avanza nos seus plans de futuro pro inmoble. Nós estamos abertos a todo, eso xa o dixamos máis veces. Que a verdade é que o museo pues, bueno, mostrou o seu interés por poder utilizar este edificio, pero tamén é verdade que ten que ver, eles teñen que estudar se lles vale. Agora mesmo estamos levantando a planimetría, que é útil para nós, pero bueno, tamén aí se vai ver a superficie que hai e as posibilidades son mellor que ten o edificio para certos usos. Non se sabe aínda que usos terá o edificio, pero si se comeza a deseñar un calendario de visitas para que toda a cidadanía coñeza esta peza do patrimonio histórico. Mañá está prevista unha visita dos concelleiros de toda a corporación, a que lle seguirán outras de diferentes institucións e colectivos. Queríamos invitar a Deputación e ao Museo de Pontevedra tamén facer outra visita. Estas son visitas guiadas, pero queríamos tamén con visitas sectoriais, non? O mellor historiadores da cidade, sei, aparelladores, arquitectos, depende, así, visitas sectoriais. Asociacións tamén, asociación de veciños, asociacións culturais. Os días 18 e 19 de decembro, a Horta de Santa Clara abrirase a cidadanía. Serán dúas xornadas de portas abertas e con entrada libre, sen necesidade de rexistrarse previamente. Para estas visitas, o Concello fará actuacións de posta a punto do terreo, valoradas en 14.000 euros. Hai que segar todo, hai que limpar, porque bueno, está a froita caída, xa onte puidestes notar debaixo dos pés as mazáns. Despois tamén hai pozos e lavadoiros que bueno, hai que quitarlle entullos que teñen dentro, un pozo hai que poñerlle unha tapa para que, a ver, hai que acondicionar para esa visita, sobre todo para o máis próximo, que é a visita ás xornadas de portas abertas. Aínda non hai data para as visitas ao interior do convento. O Concello está a preparar roteiros guiados con inscripción previa a través da web oficial de Santa Clara, que tamén ten redes sociais propias. Todas serán gratuitas en as fins de semana.